Pois imos directos a esa loita polo bote e hoxe o que está disposto a levalo é o amigo Ángel da Coruña. Está aí nese quinto chanzo e se vos tamén queredes saber o que vivir a emoción de chegar a ese quinto chanzo, xa sabedes, escribídenos aí ao 618388887, nos encantados de recibirvos neste plató. Un plató no que, ollo, hoxe hai 28.200 euros. Ángel, case nada. Un piquiño que poden ir nos teus petos se eres quen de acertar as 5 preguntas que che vou facer nese minuto final. Como sabes, cada acerto ten unha recompensa de 100 euros, pero se fai o pleno, se acertas 5, levases máis de 28.000 euros. Ollo que hoxe xogamos con estas categorías. Temos cantantes, países, ríos, produtos e lugares. 60 segundos por diante, como sabes, para poder gañar un bote de hasta 28.200 euros. Preparado, Ángel? Preparado. Pois veña, moita sorte. Gracias. E tempo, cantantes. Por que nome artístico coñecemos a cantante que era aquella niña de la escuela chamada Miriam Doblas? Paso. Países. Cal é o país máis grande de África? O Congo. Non é correcto. Ríos. Que río con polígono en Santiago desemboca na ría de Muros e Noia? O Sara. Non é correcto. Produtos. Que utensilio foi a grande invención do galego José Valle Armesto? Paso. Paramos o tempo. 25 segundos que xa gastamos. Quédanos algo máis de medio minuto. Vai facendo así as túas cábalas, en que categoría pasar e en cales intentar dar algunha resposta, que temos máis de medio minuto e dá para moito. Seguimos, Ángel. Preparado? Preparado. Pois veña, concentración. E tempo. Lugares. Cal é o volcán máis alto de Guatemala con 4.222 metros sobre o nivel do mar? Paso. Cantantes. Niña Pastori. Non é correcto. Países. Sudáfrica. Non é correcto. Ríos. Tambre. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Na categoría de ríos, dixeches Río Tambre, veremos se é correcto ou se non. Inda así temos 22 segundos para seguir tentando respostas. Comprobaremos agora se o Tambre é correcto ou se non. Continuamos, Ángel. Coiches aire? Sí. Pois veña, máxima concentración e a por todas. Tempo. É correcto. Produtos. Futbolín. Non é correcto. Lugares. Cal é o volcán de Guatemala que buscamos? Paso. Cantantes. Por que non? Paso. Ímonos logo a países. Argelia. É correcto. Produtos. Que utensilio inventou José Valle? Pregona. Non é correcto. Lugares. Volcán Paso. de Guatemala. Cantantes. No. E ata aquí, pero moi bo final de minuto. Bravo, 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 Ángel. Metendo aí ese Alxeria e ese polígono do Tambre en Santiago. Quedounos na primeira categoría, na de cantantes, Lola Índigo. Era a quen buscábamos. O abrelatas foi o utensilio que inventou aí o galego José Valle Armesto. É o volcán máis alto de Guatemala, é o Tajumulco. Iso é o que nos quedaba aí para acabar facendo unha tarde redonda. Pero, oye, 2 acertos que teñen un bo premio, 200 euros que van co noso Ángel. Ben merecidos, ben xogado. E ollos da casa de futuros concursantes, 28.400 euros que tenemos de bote no próximo programa. Así que non o perdades, vémonos a la festa.